Son Verónica Guerguei. Estou traducindo unha novela de Cunqueiro aquí no Centro de Investigación Ramón Piñeiro, Se o vello Sinbad volvese ás illas, do galego ao húngaro. Creo que o mundo de Cunqueiro, este mundo de soños, imaginación e lembranzas, que sí que pode ser moi apreciado en Hungría, porque nós tamén tiñamos un escritor que se chama Krudi, que escribiu unha novela sobre Sinbad. Os acontecementos da novela son totalmente diferentes, pero sí que os soños, as lembranzas e a imaginación son algo moi importantes nestes libros. Eu estaba tocando nunha banda de música medieval onde tocábamos cantigas de Santa María, pero non entendíamos nada do texto, nin sabíamos como pronuncialo. E así, alguén nos dixo que esta é a lingua galego-portuguesa. E fun á facultade, vin a saber que é o galego e aprendino aí. Estaba abraiada, pasmando, que lingua tan bonita. Por exemplo, algúns versos de Uxío Boneira, que liño máis igualiño. En húngaro nunca podería decir así. Ou aquel outros que canta fontiña, canta fontela, e anque a canción é dela, ten unha cousa miña pola que podo entendela. É intraducible, é fermoso. Ben falado! Que dan as vacas? Leite. Un animal que ten moita lá. Ovella. Es como sabes? Os que nos veñen seguindo dende hai 50 programas, a nosa gratitude, e os que se incorporan hoxe a este novo formato, a nosa benvida. Este é un programa para gozar das maravillas, dos segredos e da vitalidade da lingua galega. Vostedes viron que ben fala o galego esta moza de Budapest que está traducindo Álvaro Cunqueiro húngaro. Pois eu asegurolles que como esta hai centos repartidas polas universidades de Europa, de Asia e de América. Continúen connosco outros días e verán que lindo é o mundo da lingua galega. Ata máis ver.